que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco para comentar as noticias da semana o voceiro parlamentario do PSDG-PSOE, José Luis Méndez de Romeu, con quen tamén faremos balance do curso político que remata. Señor Méndez de Romeu, moitas grazas por aceptar unha vez máis o convite que lle fai Correo Televisión. Moitas grazas, encantado de estar aquí unha vez máis. Bueno, pois temos moitos temas dos que falar. Estamos en pleno debate sobre se convén reformar a lei electoral para que goberne nos concellos a lista máis votada. Era unha das propostas que facía o presidente Rajoy con vistas a unha serie de medidas para aumentar a calidade da democracia. Defendeuna moitas veces o presidente da Xunta, o presidente Feijóo. Non cree que é algo que verían con vos ollos os cidadáns? En primeiro lugar, hai que decir que o que chama tanto o señor Rajoy como o señor Feijóo regeneración democrática é unha burda manipulación da realidade. Ocúrreselles agora estas medidas cando notan que poden perder a maioría en moitos concellos importantes en España ou nas distintas comunidades e a partir de aí plantean modificar unilateralmente as normas de xogo que levan vixentes 30 anos sen que se teña producido ningunha situación de desgoberno nos concellos. En todo caso, as modificacións da norma electoral sempre se pode falar delas, sempre se pode mellorar a forma de representar a vontade dos cidadáns. En ese sentido, o Partido Socialista temos trasladado a nosa disposición a falar, pero non coas urxencias dunhas eleccións que están á vista. E cando se fala de regeneración democrática, hai que lembrar que o señor Rajoy en 3 anos non foi quen de propoñer ningunha medida efectiva contra os problemas que existen neste momento no noso país, entre eles os numerosos casos de corrupción, e o señor Núñez Feijóo en 5 anos tampouco quiso tomar ningunha iniciativa, a pesares de que o Grupo Socialista reiteradamente ten demandado no Parlamento de Galicia que se impulse decididamente medidas para mellorar o funcionamento das institucións e para trasladar confianza plena aos cidadáns sobre a transparencia e a honestidade de todas as persoas que participan na vida pública. Nada desto se fixo e agora estas urxencias de última hora non poden deixar de poñer en evidencia o interese puramente electoral do señor Rajoy e do señor Feijóo. Feijóo dicía onte que se aprobará esa reforma electoral seguro antes ou despois. En todo caso, vostede di que están dispostos a falar. Entendo que non se faría efectiva de cara ás municipais do ano que ven, porque efectivamente non hai tempo, non? Sería a posteriori. Pero compre decir que cando se fala da elección directa de alcaldes, por exemplo, en España, eso pode significar a exclusión da representación política dos partidos minoritarios. Minoritarios no conxunto de España, pero importantes no territorio das comunidades autónomas. E, polo tanto, dende hai 30 anos vense observando con moito cuidado que a lei electoral permita a expresión e a representación desas forzas políticas que no seu respectivo territorio, Cataluña, País Vasco, Galicia, etc., teñen un peso importante e que teñen que ter unha representación nas institucións. O que pretende o señor Rajoy co apoio do señor Feijóo é ir hacia un modelo bipartidista moi pechado e dende o principio da democracia en España tentouse un sistema que non fora tan pechado, que fora máis aberto e que permitira ese pluralismo. Para botar abaixo ese sistema hai que ter en primeiro lugar análises serios das consecuencias. Ata agora non se coñece ningunha proposta documentada do goberno. E hai que ter tamén unha idea clara dos obxectivos que se pretenden, porque para que se fai esta proposta? Para mellorar que é o que está mal neste momento que necesita ese cambio. Se quere ir a un sistema a 2 listas, a 2 voltas, a 2 votacións sucesivas, como existe en outros países para permitir a formación de coalicións, que é o que se pretende realmente. Pero esa segunda volta, vostedes non a verían mal, ese sistema de segunda volta. Bueno, é que todo o que sexa aproximarnos a representación dos cidadáns exixe evidentemente un proceso de depuración sucesiva. O que non tería ningún sentido é que saíra alcalde en primeira volta un candidato que ten o 30% dos votos e que tivera un plus de representación ata o 51%. Por tanto, os problemas que hai que discutir son importantes. Paga a pena que neles participe a sociedade civil, é dicir, que exista información, que se debata nos medios de comunicación, que non haxa prisa e que estemos seguros de que a reforma serve
para garantir 25 ou 30 anos máis de vixencia como ten acontecido coa norma actual. En todo caso, esa reforma, como vostede dicía, beneficiaría o bipartidismo, é dicir, beneficiaría o PSOE, e tendo en conta a fragmentación da esquerda, pois entendo que vostedes tamén farán os seus cálculos de que lles iría ben con ela, non? Ou lles podería ir ben. Pero sería moi negativo buscar un sistema que impedira a representación do pluralismo que existe en España. Dende o inicio da transición houve o obxectivo de conseguir, por unha banda, a estabilidade dos gobernos. A lei electoral actual ten favorecido que en todos os niveis no Estado, nas comunidades e nos concellos os gobernos foran moi estables, e houve un segundo obxectivo que foi garantir a representación do pluralismo político. E iso ten funcionado ben durante 30 anos. Por que agora se quere pasar a un sistema de bipartidismo moi reforzado que exclúa outras forzas? Creo que iso é o que hai que poñer sobre a mesa e o que hai que debatir, porque ao final os cidadáns, cando se expresan nas urnas, teñen dereito a que o seu voto este representado logo na gobernación das institucións. E o PP quere prohibir eso. Bueno, esa proposta de que goberna a lista máis votada era unha das que facía Rajoy, outra a reducción ou estudar a reducción do número de aforados. Bueno, semella que efectivamente case 10.000 aforados son moitos, non? E se comparamos a situación de España coa de outros países onde non hai ningún, por exemplo, Estados Unidos ou Reino Unido, pois resulta moi chocante. A vostedes esa medida que lle parecería? Sí, probablemente hai que abordar unha revisión do concepto de aforado e sustituílo por un sistema que ofrezca suficientes garantías en canto á inexistencia de presións ou de cortapisas para o desenvolvemento das funcións dos que os están aforados, que son basicamente os membros da carreira xudicial e tamén os representantes electos das institucións. E tamén hai un grupo cunha situación especial que son os membros dos corpos policiais. Por tanto, alrededor de todo isto, claro que a situación é mellorable, claro que se pode buscar unha situación que non implique ningún tipo de privilexio procesal, aínda que no momento actual a situación de aforado tamén ten certas particularidades moi notables con respecto á situación normal en dereito procesual, por exemplo, a renuncia a unha instancia de apelación. Pero en todo caso existe unha inquedanza social, hai que dar resposta a ela, e, por tanto, estamos tamén dispostos a falar e a mellorar ese sistema. Por exemplo, recortando o número de aforados nos parlamentos, é dicir, suprimindo o aforamento para os deputados autonómicos? Bueno, como acabo de decir, hai tres grupos de persoas afectadas: corpos policiais, carreira xudicial e cargos políticos electos. Evidentemente, se pode actuar nos tres supostos reducindo o número e buscando solucións alternativas. De feito, os políticos non son os máis numerosos, non? Dentro dese colectivo de aforados. Bueno, son os que son alrededor de 2.000 persoas, entre membros dos executivos, membros dos legislativos, niveis autonómicos, nivel central, pois en total alrededor de 2.000 persoas. Bueno, esta semana presentaba a súa dimisión ata o de agora a compañeira súa no Pazo do Hórreo, noutra bancada, na bancada do PP, María Faraldo, exalcaldesa de Betanzos, presenta a dimisión logo de coñecerse que vai ser xulgada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia pola contratación dun profesor cando era rexedora de Betanzos. Onte dicía Feijóo que é unha decisión que a honra, pero en todo caso deixaba ese tipo de decisións pois, nas mans dos cargos que estean nesa situación. Non é un pouco o que establece ou que defende o Partido Socialista, non? Este tipo de situacións. Sí, nós creemos que deben de existir criterios claros. É máis, sería interesante para os cidadáns que houbera un acordo político alrededor de cando e como se debe proceder as dimisións dos cargos electos. Pero, en fin, o PP non quere que eso se produzca. Tampouco concordan outras formacións, non? Que posicionamento do PSOE, o BNG, Posiblemente, pero creo que sí hai unha tendencia xeral a fixar unhos criterios e que esos criterios sean coñecidos. Unilateralmente, o Partido Socialista ten fixado un criterio. Deben dimitir as persoas que ocupen cargos públicos e contra as que se abra xuízo oral. É dicir, na fase de xuízo teñen que dimitir e someterse como calquera cidadán sen incluir na súa defensa a condición precisamente de cargo público. É un criterio, sen dúbida discutible, pero é un criterio. O Goberno non está facendo así, en cada caso, acabamos de velo en Santiago de Compostela, aplica un criterio distinto o que indica unha certa vacilación, ou indica unha indefinición, ou indica algo peor, que se actúa en cada caso a carta, de acordo coas condicións subxectivas
das persoas que participan nesa situación. Logo pasan cousas como a do caso das multas de Lugo, non? Onde hai divisións e logo a cousa queda en nada. Pero esos son os riscos, algo injusto tamén, esos non? son os riscos sempre dos procedimentos judiciais. O procedimento judicial de Lugo, por exemplo, o caso das multas, que así foi chamado, iniciouse con máis de 100 persoas imputadas. Logo foron reducidas a 80, logo ao banquillo chegaron pouco máis de 20 e xa non se chegou a dictar sentencia porque foi anulada a instrucción. Claro, isto introduce unha situación de inseguranza, pero en todo caso, esas son as normas procesuais mentras non se modifiquen e a elas debemos someternos todos. E falando de imputados, dicía estes días Pedro Sánchez, un dos candidatos á Secretaría Xeral do PSOE, que se é elixido será implacable contra a corrupción. Bueno, esta é unha mensaxe que, por suposto, ten que lanzar, non? E que non habería imputados nas listas do Partido Socialista. E hai unhas semanas, lembramos escoitar o líder do PSDG, José Ramón Gómez de Esteiro, dicindo que serían os militantes os que decidiran sobre a presenza de imputados nas candidaturas. Bueno, entre eses dous posicionamentos, vostede, José Luis Méndez Romeu, con cal se queda? Bueno, eu creo que a día de hoxe é un tema que precisamente se está debatindo, é dicir, en que momento deben de establecerse novas cautelas ou novas medidas en relación coas listas electorais. Eu non vou aquí a contradecir, obviamente, o que diga o máximo representante do Partido Socialista en Galicia, que é quen está exercendo a función, e o que podan propoñer agora quenes podan dirixir o Partido Socialista no futuro está ben, hai que tomar nota, pero haberá que tomar unha decisión formal precisamente nos órganos de goberno, e para iso vai haber un congreso a final de mes que é o lugar para adoptar un criterio distinto se é que se considera que é o momento e que é oportuno. Vostede entón non se pronuncia a título persoal, pero terá unha opinión... Si, eu teño unha opinión clara, é dicir, existe unha preocupación enorme na sociedade cos casos de corrupción presunta ou demostrada. Existen abertos en España neste momento 1.600 procedimentos judiciais contra cargos políticos ou cargos executivos dos gobernos. Pódese discutir se son moitos ou poucos, pero é unha cifra que en todo caso está producindo situacións de verdadeira preocupación nos cidadáns, tamén nos que temos a responsabilidade de tomar decisións, e creo que iso hai que abordalo con decisión. E abordalo con decisión significa, dende o meu punto de vista, neste caso persoal, buscando un acordo o máis amplio posible entre os partidos políticos para evitar que se reproduzcan estes casos, para ter unhos criterios claros cando se producen de que medidas se deben aplicar e para facelo, ademais, máis aló da conxuntura. É dicir, a loita contra a corrupción é unha loita semellante a que se fixo no seu momento contra o terrorismo, a que se fixo no seu momento contra a violencia de xénero ou contra o narcotráfico. É dicir, é unha loita para cambiar conductas, pero tamén para cambiar percepcións, para cambiar actitudes, e, polo tanto, é unha loita de longo prazo. E creo que se non se aborda así, e aí está a experiencia de outros países, non se pode chegar a bons resultados. Estamos demorando moito en España a adoptar estes criterios, porque hai unha enorme división entre os grupos políticos e porque probablemente ata hai pouco tempo había unha percepción na sociedade moi laxa. Iso é o que ten que cambiar e ten que cambiar pronto. Bueno, pedía tamén onte Feijóo prudencia ao falar de investigacións como a Pokémon. Esta semana houbo desfile de políticos e expolíticos ante a xuíza Pilar de Lara, cargos e excargos de PP, de PSOE e de BNG. Estamos asistindo a continuas filtracións nos medios de comunicación, unha instrucción que parece que non ten fin, unha morea de imputados e de imputacións que veremos en que quedan, en fin, un espectáculo pouco edificante, eu creo que confunde moitos cidadáns, non? Neste asunto da Pokémon, onde tamén hai imputados do seu partido, do Partido Socialista, vostede que reflexión fai? Bueno, sen dúbida, o dixo recentemente unha autoridade judicial, os casos tan complexos como é Pokémon deberían de ter un tratamento distinto, é dicir, segregando partes do sumario e tratando de que cada parte chegara a bo fin canto antes, é dicir, chegara a xuízo. Está ocurrindo o contrario, é dicir, cada vez a causa é máis ampla, cada vez hai un número máis elevado de persoas imputadas, ás veces en base a indicios que, evidentemente, a instrucción ten máis información, pero o que se vai coñecendo, pois, introduce unha certa perplexidade nos cidadáns.
Nos vimos demandando dende sempre que as instruccións sexan áxiles, que sexan rápidas dentro do que é posible e que rematen cunha situación de suízo ou de exención de calquera tipo de responsabilidade. Estamos no caso contrario. E ademais aquí está ocurrindo algo moi preocupante que ocorre tamén noutros sumarios que atraen a atención mediática, que é a filtración continuada mesmo daqueles documentos que teóricamente forman parte do segredo sumarial. Eso sitúa a moitas persoas nunha situación de absoluta indefensión, porque non coñecen a totalidade do que se está investigando, aparecen citados como testemunhas, aparecen citados como imputados, se publican conversas privadas que non sabemos a súa relevancia que poden ter para a resolución da investigación, e iso introduce, creo que, unha sombra negativa sobre a transparencia da actuación judicial. Creo que unha reflexión que debería terse en conta é modificar, se é necesario, os mecanismos de procesuamento para que sexan máis áxiles e, dende logo, para que non se produzca esta situación donde o que é teóricamente segredo na práctica se publica por fascículos nos medios de comunicación. E que lle parece ver sentado esta semana no banco dos acusados a José Luís Baltar, expresidente da Deputación de Ourense, despois de que xa como 2 anos xubilado, retirado da vida política e, bueno, pois cunha perspectiva de condena, sei que hai que non ven apuntar nada, non? Quer dizer, que non tiña pensado volver a exercer cargo público, iso que lle parece? Porque o seu partido exerce acusación particular nese caso. Sí, nós presentamos a acusación particular hai moitísimo tempo por unhos feitos que ocurriron hai anos e que teñen que ver cunha actuación absolutamente anómala na contratación de persoal. E sorprendentemente, pois como ocurre con todas estas instruccións, demorouse ata tal punto que cando agora se van a xulgar os feitos, pois o acusado xa non ten funcións executivas nin vai a voltar aparentemente á vida política e, por tanto, todo vai quedar, se é que se chega a producir, nunha condena ou nunha sanción con efectos simbólicos. Creemos que isto é malo, porque se o que se trata é de xulgar conductas incorrectas, lóxicamente a pena debería de estar en consonancia co delito que se produce, agás que haxa unha absolución. E o demoralo tanto tempo, os cidadáns van a acabar por perder de vista que é o que realmente se xulga e cales foron as conductas que deron lugar a esta situación. En todo caso, sería moi importante que a partires de aquí non se volveran a dar ningunha institución galega os niveis de contratación fraudulenta, de contratación clientelar e de contratación consentida que se deron na Deputación de Ourense e que durante moitos anos foron chascarrillo non só na vida local ourensá, sino mesmo en todos os medios de comunicación cando falaban da crónica política do clientelismo. Pois o mellor é o que aprendamos de todos estes casos, non? A comportarnos ou que é o mellor comportamento, non? Sí, pero para... a Deputación de Ourense non era a única que daba para eses chascarrillos, non? Evidente. Nós sabemos que a mirande parte dos casos de corrupción que existen en España, da corrupción pública, están vinculados a moi poucas actividades. Fundamentalmente o urbanismo, os está paralizado, por tanto, non se están producindo novos casos. En segundo lugar, a contratación de bens e servizos e, en terceiro lugar, a contratación de persoal. Por tanto, hai que actuar sobre esas tres actividades da administración pública e hai que facelo cos mecanismos que antes comentaba. Bueno, falábamos antes da Pokémon, e a Pokémon ten moito que ver co que está a pasar en Santiago, na nosa cidade, que vai ter novo goberno nuns días, o vindeiro martes. PSOE e BNG están dispostos a chegar ao Constitucional para que sexa este tribunal o que diga se é legal ou non que un goberno se sustente cunha maioría de concelleiros non electos. Non cree que a oposición se equivoca tendo en conta que a cidade necesita xa un novo goberno que traballa tas eleccións? Sí, claro que necesita un novo goberno, pero un novo goberno que ten que ser legal e, por tanto, ten que cumplir as normas. Nos presentamos un recurso en tempo e forma diante da Xunta Electoral. A Xunta Electoral non quiso entrar no fondo do recurso e sinalou que debería de sustanciarse no Constitucional. E ese é o que imos a facer precisamente para que o goberno actual, o goberno que se vai a nomear en Santiago, teña a total garantía de que está dentro do marco legal e non poida ser impugnado, pero tamén porque a situación de Santiago pode marcar un precedente para situacións semellantes no futuro. Parece que Agustín Lainez xa se puxo traxe de alcalde, non sei se vostede xa supoño que non tivo ocasión de vero, non? Dende que deixou
a Consellería, pero véselle xa moi ilusionado e implicado. Bueno, de momento o señor Hernández, concelleiro, vai tomar posesión como concelleiro, é deputado no Parlamento Autonómico e pode falar en futuro do goberno de Santiago. Todavía non está confirmado como alcalde e deben seguirse os trámites legais pertinentes. Vai ser un goberno, en todo caso, que vai ter diante de sí dous problemas. Dunha banda, a herdanza que recibe, é dicir, a mancha que sobre a reputación da gobernación de Santiago deixan os dous alcaldes anteriores, e, en segundo lugar, moi pouco tempo para levar adiante unha xestión que poida ter efectos, que poda ser percibida polos cidadáns como algo sustancialmente distinto do que acontecía. En todo caso, a nosa oposición vai ser, como foi cos alcaldes anteriores, constructiva. É dicir, nos queremos que Santiago, como calquera outro concello de Galicia, funcione ben, funcione con eficacia e funcione con transparencia. Eso non ten ocurrido aquí, e os que consentiron isto durante 3 anos algún día terán que dar explicacións. Sin embargo, parece que o PP si parte agora nesta nova etapa cunha certa vantaxe, non? Porque se foi por feito que será Agustín Hernández o seu candidato ás municipais, e a oposición, e particularmente o PSOE, está a velas vir. Bueno, o Partido Socialista vai a facer un proceso de primarias en todas as capitais onde non gobernamos, e o vai facer no próximo mes de setembro. Por lo tanto, antes de que remate setembro, haberá un candidato ou unha candidata para representar o Partido Socialista nas vindeiras eleccións. E con toda a probabilidade será unha persoa coñecida polos cidadáns e, por tanto, unha persoa que, dende o primeiro momento, poderá ser un interlocutor agora dende a oposición, e esperemos que no seu momento dende a alcaldía. E vostede, entre Paco Reyes e Mercedes Rosón, ten favorito? Eu non sei todavía quenes se van a presentar ás eleccións primarias. Bueno, en principio les dixeron que sí. Pero é posible que haxa máis candidatos. Cree que pode haber máis candidatos? Sí, é posible que haxa máis, como en calquera cidade, ata o día que se pecha o proceso, é posible que se presenten novas persoas. Eu non teño un criterio, como responsable político non debo pronunciarme en favor de un ou doutro dos que ata hoxe teñen expresado as súas opcións, pero sí estou convencido de que o Partido Socialista vai ofrecer o mellor que ten para a gobernación de Santiago. Bueno, de momento foi o que ofrecei, foi un espectáculo non moi edificante, con ese episodio do inflado do censo na agrupación daqui de Compostela, non? Bueno, eso sí, bueno, tamén foi motivo de chascarrillo na rúa. Sí, é inevitable que cando se cambia dun funcionamento relativamente rígido e a través de sucesivos comités a un procedimento aberto no que opinan todas as persoas afiliadas, é inevitable que se produzca pois algún tipo de incidencia. Xa que se ten producido en Santiago, deu lugar a unha investigación, a un expediente informativo, no que xa temos conclusións, e que significa que un número desas persoas recentemente afiliadas non cumplían os requisitos e, por tanto, non van a poder participar. Por tanto, están funcionando os procedimentos internos de control. O mellor teria que volver á escena municipal Sánchez Bugallo, que agora é compañeiro seu no Pazo do Hórreo. Pero esa é unha decisión súa. Evidentemente está en condicións de volver, fixo un gran labor nos anos que foi alcalde de Santiago, e me consta que é apreciado por moitos cidadáns de Compostela. A decisión, evidentemente, é súa. Bueno, en Santiago estará mañá Pedro Sánchez, do que falábamos antes, un dos candidatos á Secretaría Xeral do PSOE, con Eduardo Madina e con José Antonio Pérez Tapias. Vostede aí ten favorito, aí se pode mollar, se non se molla a nivel local. Creo que as tres persoas que se presentan representan formas distintas de ver unha mesma situación. Os tres teñen no seu debe un relativo baixo coñecemento, é dicir, non son persoas que tiveran no pasado responsabilidades públicas, e os tres teñen a seu favor pois unha certa novedade nas formas, nos contidos do seu discurso, e, polo tanto, unha capacidade de captar a atracción da xente. Eu creo que vai a ser unha votación bastante igualada entre dous deles, alo menos, e que, por tanto, vamos a ter que agardar ata o día 13 para saber quen vai ser a persoa que dirixa o Partido Socialista nesta conxuntura evidentemente difícil na que nos atopamos. As similitudes entre os dous que parece ter máis posibilidades son tamén importantes, os puntos de coincidencia na análise da sociedade. Iso non é negativo, entende vostede?
Non, indica que hai unha percepción compartida, que é a mesma que compartimos moitísimas persoas afiliadas ao Partido Socialista, sobre cales son os problemas de España e cales deben ser as estrategias. Quizáis o que falta de aquí ao día 13 é concretar moito máis as propostas diante dos 3 ou 4 grandes problemas de España, que non son máis, que é o problema económico, é o problema territorial, é unha certa crise de legitimación de algunhas institucións e como resolver estes problemas dentro do marco democrático no que estamos. Aí creo que aí sí sería bo que nestes 15 días restantes afinaran máis as súas propostas para dar unha resposta máis directa ás preocupacións de moitos cidadáns, e neste caso tamén de moitos afiliados ao Partido Socialista. E Susana Díaz, presidenta andaluza, queda pro futuro? Susana Díaz está dirixindo a comunidade autónoma máis grande de España dende hai uns poucos meses. Por tanto, ten diante de sí desafíos moi importantes e ten diante de sí tamén un calendario determinado. O ano que ven teremos eleccións xerais en España. Por tanto, no seu momento teremos que decidir a que persoa imos a presentar. É evidente cales son os posibles candidatos. Esa decisión pois haberá que tomala ponderando a situación de gobernación nas institucións onde estamos e as expectativas dos cidadáns. Queda tempo e creo que as decisións deben adoptarse no momento oportuno e non de xeito precipitado. En todo caso, Susana Díaz pois é unha persoa para escribir o futuro do Partido Socialista de España, sen dúbida. Bueno, estamos pechando a entrevista, temos que falar algo de Galicia. Remata o curso político, vostede que balance fai? Pois creo que, lamentablemente, cando se cumplen 5 anos da gobernación do presidente Feijóo, os resultados en Galicia son catastróficos, tanto nos aspectos económicos como no ámbito social. O goberno do señor Núñez Feijóo está destrozando os servizos públicos principais, aí están as protestas continuadas nos sectores da sanidade, nos sectores do ensino, nos sectores da dependencia, etc., e ao mesmo tempo deixa unha herdanza económica insoportable. Estamos vendo como día tras día en Galicia se está despedindo a persoal cualificado, se están despedindo médicos, se están despedindo profesores, se están pechando industrias, e o que se está a contratar en días recentes son persoas sen cualificación, fundamentalmente traballadores da hostelería e dos servizos con salarios moi baixos, con contratos temporais ou con contratos a tempo parcial. Iso é unha catástrofe para o país. Si ese é o modelo productivo para sair da crise, nos espera un futuro moi negro, e aproba a emigración selectiva das persoas novas, máis competentes e máis cualificadas. Bueno, queixase vostedes do fondo, queixase tamén das formas no Parlamento galego, non? De feito, a oposición niso está de acordo, non? Da falta de resposta do presidente nas sesións de control, por exemplo, non? Que era unha queixa recente que presentaban. Sí, o señor Feijóo ten cruzados a calquera línea vermella de respeto ao Parlamento. Xa non se trata só de que pretendan reducir a representación dos cidadáns, sino que paulatinamente o que se decide no Parlamento non vale para nada, o goberno non se sinte afectado polos poucos acordos que se producen, e o debate habitual é unha confrontación que non leva a ningures. Si lle demandamos 5 minutos cada 15 días, nada máis, ao presidente da Xunta, si lle demandamos explicacións sobre algún tema concreto, normalmente nos contesta pois falando da Alemanha, da Andalucía, de calquera lugar do globo, agás da súa responsabilidade ao fronte da gobernación de Galicia. Si repasamos aos informes, as roldas de prensa, logo dos consellos da Xunta, a vacuidade, o vacío máis absoluto de ideas e de decisións é a norma dende hai anos. É un goberno que está exhausto, como tamén se comproba en indicadores máis selectivos. Por exemplo, cando se analiza que fai o Goberno de Galicia co orzamento anual que queda sen executar en rúbricas moi importantes, precisamente en materias como fomento da actividade empresarial, como loita contra o desemprego, como servizos sociais, etc. Bueno, temos poquinho tempo, pero contábanos estes días un xornal, falaba dun rifirrafe entre José Luís Méndez Romeu e Xosé Manuel Beiras polo traballo que ia facer a Cámara en xullo, non? Eu preguntaballe ao señor Beiras a semana pasada sentado aquí nesa cadeira e hoxe preguntolle a vostede se efectivamente houbo algunha palabra un pouco máis alta que outra sobre se había que traballar ou non en xullo.
Iso é verdade ou como nos lo contaron en algún medio de comunicación ou a ver, que pasou aí? Non, eu nunca teño palabras máis altas con ninguén, e menos co señor Beiras, a quen estimo. O que houve foi unha diferencia de criterio. O Grupo Socialista propuxo que o mes de xullo se habilitara como tempo ordinario de traballo. E o Grupo Popular fixo unha proposta alternativa para unha situación nova, importante, de máis traballo, pero distinta a que nos propoñemos. En todo caso, nos estivemos de acordo. E iso non lle gustou ao señor Beiras, entón houve un intercambio de opinións, como é sempre no Parlamento, é dicir, intercambios de opinións vivos, pero respetuosos tamén. Bueno, temos que deixalo aquí. Antes falaba vostede de que haberá primarias nas cidades onde non gobernan para elixir candidato e vostede sempre soa como candidato do PSOE á alcaldía da Coruña e eu teño que preguntarlle se non lle gustaría, señor Méndez Romeu, porque que honor ser alcalde da cidade de Un, non? Non pode haber maior honor que ese, non? Sen dúbida, é un dos postos máis bonitos aos que pode aspirar calquera persoa na vida política. Eu respeto, ademais, moitísimo o labor que fan todos os alcaldes de todos os partidos para resolver os problemas cotiáns. Eu, no momento actual, son o portavoz do Partido Socialista e, ademais, son o portavoz nun momento no que o primeiro responsable do partido, o señor Gómez Besteiro, non está no Parlamento e, por tanto, teño que asumir tamén a súa representación nese ámbito parlamentario e iso, na práctica, me impide pensar en calquera outra actividade que non sexa cumplir coas obrigas e coas expectativas que están depositadas en min. É dicir, que o descarta? Sí, non é posible, non é posible. Sería abandonar unha tarea fundamental para a oposición, que é o labor parlamentario. Creo que hai outras persoas altamente cualificadas na cidade da Coruña. Por exemplo? Non vou a dar nomes porque hai moitos, e ademais casi todos, ademais de compañeiros ou compañeiras amigos. Creo que faremos igual que aquí o posible para ofrecer aos cidadáns da Coruña o mellor equipo que ten o Partido Socialista. Bueno, pois veremos que pasa con esas primarias na Coruña, en Santiago e nas demais cidades. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, un placer, como sempre, telo por aquí. Moitas grazas. Despedimos a José Luís Méndez Romeu, portavoz parlamentario do PSDG-PSOE, e emprazámonos para a semana que ven. Conversaremos con Pedro Puy, o voceiro do PPDG. Ata entón, grazas por estaren aí, que descansen, sexan felices.